Bos días a todas e a todos. Hoxe vamos representar o conto do Papón. Era unha vez unha avó que tiña moitos anos e tiña 3 netas. Unha era grande e educada, a mediana un pouco distraída e un pouco contestona, e a outra pequena. O día do seu aniversario, a avoa decidiu convidalas a unha torta de fariña, leite e ovos. Ai, Dios mío, que despistada que son. Mira que teño acá de todo na arcobra. E xusto faltan os ingredientes para fazer a torta. Non teño nin fariña, nin leite, nin ovos. Xa sei. Vou chamar as miñas 3 netas e que me traigan cada un súa cousa. Axudadesme? Sí. Vou chamar por a neta maior. María Sucio da Concepción! Hola, abuiña. Hola, neniña. En que podo axudarte? Pois, mira, vai aí á tenda de Roberto e cómprame un kilo de fariña. Vale, vou pitando. Ai, que boa me é tan traballadora. Vamos chamar por a neta do medio. Axudades? Sí. Queredes? Sí. Celia Paula Lucía! Celia Paula Lucía! Celia Paula Lucía! Que queres, aboa? Que pesada, estaba xogando. Ai, Dios mío, que hormona me es! Jo, que rollo. Non me fales así que che dou co bastón, Ai, ese non, dime. Vai aí á tenda a facerme un recado. Cómprame un litro de leite, que vos vou facer un biscoito que vos ides chupar os dedos. Pero a mí non me gusta. Pero, pasa que che dou ca zapatilla, Tira, me cago en... Ai, Dios mío, esta nena. Madre mía, próxima a cuidar, Vamos chamar por a neta pequena. Queredes? Axudar? Vale. Pepi! Ostras, axudades, que esta non home. A ver, axudade. Pepi! Hola, abuiña, que gusto verte. Que guapa que estás. Hola, niña. É a miña neta preferida. Pois, mira, sei que necesito algo. Podes ir ali a comprarme unha docena de ovos. Claro que sí, home. Non é lo que querías? É que unha lucía de ovos, pero tú és tan pequena que igual me escachas os ovos Que traeros. va, abuiña. A mí dasme moi ben facer recados e son moi forte xa. Pois vale, vai indo, que eu vou preparando o forno. Mentres a avoa decidiu deixarlle na bodega unha sorpresa, pan con mel, o seu preferido, pero non se decatou de que aquela era a comida favorita do Papón. Comeu o pan e como seguía a ter moita fame, quedou ali agardando ata que chegase alguén máis, para papalo tamén. Entón a neta grande entrou na cociña. Hola, boa. Hola, neniña, trouxeches má fariña? Claro, aquí tens. Gracias. Vai xa, e como fixeches tamén, vai xa lega e come pan con mel. Pan con mel, o meu preferido. Baixo pitando. A maior baixou as escaleiras só a metade, escuras, frías, tenebrosas. Eu oí unha voz que decía: Mediana, podes deixar que sou o Papón e vouche papar. Pensando que alguén lle quería gastar unha broma, seguiu baixando e o Papón facendo: Ñam. Entiriña a Papón! Pouco despois entrou a neta mediana. Aquí tes o leite, aboa. Vai a lata do recado. Ainda has merecelo ben. Vai xa aí a lega e come pan con mel. Pan con mel, que nos, a mí non me gusta. Eu quero xeado. Pero pásame. A neta mediana baixou as escaleiras escuras,
frías, tenebrosas. E oíu unha voz que decía: Mediana, mediana, podes baixar, que sou o papón e vouche papar. Pensando que era a súa irmá maior, que lle estaba a gastar unha broma e comer todo o pan con mel para ela. Seguiu baixando e o papón facendo: Niam, niam, niam. Enteiriña papou! Pero bueno, entón chegou Pepe. Una dulce de ovos, una dulce de ovos. Hola, neniña, trexeches unha dúcia de ovos. Así toma vos. Así toma vos. Gracias. Vais ali abaixo e come pan con mel como as tus irmás. Gracias, boa, como te quiero. Ai, Ay, chao. te domero. Pan comer, pan comer. Pan comer, pan comer. Pan comer. A pequena baixou as escaleiras escuras, frías, tenebrosas. Tan contenta ía que ni sequera se decatou de que no medio da bodega estaba o papón, coa boca aberta dormindo a sesta. E sen se decatar seguiu baixando e cantando. Pan comer, pan comer, pan comer. Meteuse pola boca do papón e desde a barriga aínda se oía. Pan comer, pan comer. Ale, isto xa está. Acabei a torta. Saíume riquísima. A boa asomouse a porta da bodega para chamar as netas, porque xa lle extrañaba que tardasen tanto. Ao abrir a porta, escoitou unha voz que decía: Aboa, aboa. Non tivo que oír máis. Podes pasar, que sou o papón e vouche papar. Esa voz soáballe moito. Era a do papón. Choraba e choraba, porque sabía que o papón algo lle fixera malo as súas netiñas. Entón mira que de casualidade que pasaba por ali un bombeiro que ía para a casa e entrou a ver que pasaba. Pero boa, que te pasou? Ai, Dios mío, bombeiro. Viu o papón e papo por netas todas. Ai, coxeliña, deixa, deixa. Un pan comer. O bombeiro baixou a bodega e o papón facendo: Niam, niam, niam. Enteuriño o papou, tanto papou nel que casi se atraganta. E a boa ao ver isto choraba e choraba desconsolada, pero ao mesmo tempo notou unha voz que lle susurraba: Aboa, aboa, deixa de chorar, que non pasa nada. Pero quen fala? Mira o chan, despistada. Pero como non vou chorar, pulguiña? Si vi un papón e papón as netas todas e o pan con mel. Iso é cousa miña, aboa. Papón, papón, sobre a cociña, que teño algo para ti. Son a boiña e a ver se me papas. O papón espertou e que pasaba que aínda tiña fame. Está boa aí. Donde está boa? Está ben gordiña. E alá foi que lle subiu a cociña. A formiga subille aos pés. E xa sabemos as cóxegas que fan as formigas nos pés. E todos sabemos que pro é un bichiño a morder nas canillas. Como me pica a perna. E pero hai un montón.
barriga. E o proíbo era insoportable, e o papón dañou todo, pero a formiga xa estaba no pescozo, e logo subiulle a orella. E logo pasoulle a orella. O papón estaba desesperado, abaneaba a cabeza dun lado para outro. Deu un golpe e perdeu o sentido. De repente apareceu a boa, que antes de xubilarse fora boa, fora doutora. Entón, partiulle a barriga. E sacou o bombeiro, as netas, o pan comer, todiño. Foron saindo todiños. E como era o aniversario da boa, celebraron todos comendo pastel e bailando. Que cosa tan chulo. E como era o aniversario, prepararonlle unha sorpresa ao papón. Deixaronlle unha nota. Que poñerá esa nota? Queredes saber que pon a nota? Sí. Pero que gran sorpresa, o papón estaba moi emocionado. Saíron a boa, as netas, o bombeiro, incluso saiu a formiga. E todos eles lle deron un gran abrazo para que se fixese boíño. Para o papón que pare de papar xente. Perdoade a todos por ser tan malo, non vou papar xente nunca máis. Quedaron todos contentísimos e bailaron e comeron ata cansar. E desde aquel día, todos os anos do aniversario da boda, celebraron a todos juntos. A boda, as netas, o papón, o medio, todos os amiguiños. Xa non volveron La cabeza. Agora se comía biscoito de farinha integral, a masa máis con leite de soya. Ao final aprendemos que todo pode superarse con valentía. Toma, bueno, A historia do papón ensínanos que non debemos deixarnos levar polos medos sen coñecer a realidade. Viva